Tamén o Consello da Xunta de Galicia reforzouse o seu compromiso co talento e co investigación galega da Xunta de Galicia co programa Principia, programa que foi activado para apoiar que as nosas empresas e centros de coñecemento poidan contratar 300 investigadores. Esta medida vai beneficiar os mozos e mozas de menores de 35 anos que conten cun ano ou menos de experiencia laboral. É unha liña de axudas dotada con 3 millóns de euros para apoiar os contratos que se asinen cada un destes contratos con 10.000 euros.